Coruña Xerais, o Concello de Cuntis está facendo unha transformación histórica en moitas cuestións, non, non solamente na área de mobilidade, pero dende logo na área de mobilidade unha transformación histórica, non? Dentro de 7 meses ninguén vai a recoñecer este espacio. Despois de 40 anos se vai a facer unha reforma nesta calle e se vai a transformar dándolle prioridade ao peatón, limitando a velocidade, facendo todo o que temos que facer. A Rúa da Palma pois é un centro moita concurrencia de todos os veciños e veciñas de Cuntis, unha porque está aquí, estamos ao lado do cementerio, e outra o Colegio Público do Mogrello, que se encontra nesta rúa e que todos os días pois genera un movimento de tanto de persoas como de vehículos moi importante. Nestes 7 meses no Concello de Cuntis vai a invertir 2.200.000 euros aproximadamente provenientes da Diputación Provincial e dos fondos propios do Concello. Por tanto, moi agradecido á Diputación, e sin a Diputación está claro que hubo un antes e un despois de Cuntis e de todos os concellos. A Diputación de Pontevedra facendo o que ten que facer, que estar damando os concellos para que teñan financiamento para poder levar a cabo esos proxectos que idearon, ese modelo de pobo, en este caso de Cuntis, que o alcalde de Cuntis e o seu goberno pois tiñan ideado para este mandato, non? Nos estamos encantados, eu como presidenta, de vir a presentar esta obra que xa comeza. Cando nos demos conta, viremos a inaugurala. Estaremos felices porque as veciñas e veciños van a vivir mellor, van a ter espacios de máis calidade urbana, non? E iso creo que nos ten que satisfacer moito.